O Ourense Film Festival xa ten o cartel para o seu 30 aniversario. É unha obra do ilustrador ourensán Miguel Robledo. Os pros e as contras de contratar algún local para facer a imaxe do festival, pois penso que se non. Tirei un pouco do tópico de Calpurnia, o primeiro habitante registrado da cidade, estética romana, e logo fixen un pouco de fillas e fodes acaban saindo. Fixen unha especie de busto con aire surrealista, mesturado coa Calpurnia, cunha especie de proxector que ao final como que se funden as dúas imaxes e o proxector a luz do proxector sae do ollo de Calpurnia. A isto hai que sumarlle detalles que fan únicos a este cartel e que o relacionan coa cidade, como as pontes, o río, a catedral ou a máquina do tren. Eu creo que queda fantástico. Creo que contextualiza perfectamente o que é o objetivo do mesmo e, sobre todo, tamén en onde se fai este acto. Saímos todos, fixándonos un pouquinho con detenimento, vemos todos que está Ourense, que se fai en Ourense. E, bueno, eu, por a miña parte, é o que me inspira, o que me transmite, e eu quero recoñecer, pois, efectivamente, ese traballo, e creo que, bueno, é unha nova imaxe do Ourense. O director artístico Óscar Doviso alabou a increíble luz e todo o traballo do autor, para logo presentar unha novidade deste ano, a animación do cartel. Vamos a presentar unha novidade que temos este ano, que é, pois, isto na pantalla. Entón, por favor. Bueno, aquí temos pois a animación do cartel, co cual, bueno, pois nesta edición teremos tanto formato físico como digital animado, donde pois precisamente se vai a poder comprender pois moito mellor pois esa mirada da Calpurnia, non? O Ourense Film Festival celebrarase do 26 de setembro ao 5 de outubro de 2025. Coorganizado pola Deputación de Ourense e a Asociación Lugarada.